recordo un señor na posguerra que andaba coa Fiscalía, que non sei se sabedes quen era esa xente, agora non asiste. Entonces, andaban revisando as casas, sabe o que había nas casas, para lobar, para collelo. Entonces, chegaron o home traía unha callada e o de Fiscalía nada. Meteu a callada nunha hucha do trigo e dixo o de Fiscalía, dixo, ai, aquí ainda hai. Entonces, meu pai, que era viúdo, había pouco tempo. Eu teria 4 anos, meu irmão Antonio 6 ou 7. Entonces, meu pai dixo ao de Fiscalía, dixo, bueno, se me levan o trigo que lle darei a estes fillos meus. Entonces o da Fiscalía dixo, bueno, o que meteu a calla dixo, aquí ainda hai, E meu pai, claro, dixo, se me levan o trigo que lle darei de comer a estes 3 pequenos que estou solo con eles. E dice o da Fiscalía ao fulano, veña, vámonos de aquí. E marcharon e deixaron todo. Pero se polo home era, que era de aquí de Moimenta, pois, lobaban o trigo. E nosotros quedamos, así que, eso foi despois da guerra, despois na posguerra.